seremos distintos, novos e mellores. Mirade si tenemos forza. Mirade se queremos o cambio. Mirade se seremos a única alternativa para este país. Que aquí tenes un tipo da Coruña, que digo un tipo da Coruña, o alcalde da Coruña recibido con aplausos en vivo. ¿Sabéis qué significa esto? Esto significa adeus localismo barato. Significa adeus guardiales asentadas para el nacimiento de los centros. Nunca más un país con Vigo o con la Coruña. Nunca más un país con Paco o con Abel. Esta imagen... Claro que somos irmãos. Y esto, esta irmandade, sería imposible con los caciques de turno, es saber. A bella política manexa un mapa que xa non nos representa. A nós non nos vai a vida no parchís de Mende ou de Galloso. Alí sempre ganan eles. A nós vai nos a vida cos parados de Monte Alto e as precarias de Teis. Cos jubilados con pensión miserable de Colla e coas mozas da Gaiteira que foron expulsadas da súa casa para buscar un emprego fora. Coa xente nova de Navia e de Novo Mesoiro. Cos nosos maiores de San Pedro de Prisma e de Baradal. Aí non nos vai. A nos vai nos a vida cos preferentistas, cesa donde cesa. Porque o que na Coruña se chama Caixa Galicia, en Vigo chamase Caixa Nova. O que na Coruña chamase Operación Pikachu, en Vigo chamase Operación Patos. Pero o que na Coruña se chama Partido Popular, Partido Socialista e Ciudadanos, en Vigo chamase Partido Popular, Partido Socialista e Ciudadanos. Chamas a desemprego, chamas a hospital Álvaro Cunqueiro, chamas a pasado, el nombre de Jesús, por eso, este 20 de septiembre vimos en Marea, vimos ganar en Marea. Vos va a hacer una confesión. Eu son do Deo. Nadie es perfecto, su niño. Efectivamente. Gústame os verdes. E gustoume moito este último, non polo resultado, simplemente. Gustoume porque neste último nervio houbo sentidiño, houbo moito sentidiño. E o sentidiño é o patrimonio da xente. Por iso eu, habitualmente, non vou o palco, non fui. Eu vou a grada de general, porque nesa grada, na bancada, se está en día flor, con esta marcadura para ti, non xogo a que Caixa Galicia estase un pouquinho máis que Caixa Nova ou a que a especulación no barrio dos curas esa maior que a desomeso. Iso non somos nós, iso non é o que nos une. Estamos aquí xuntos para mudar todo para a xente común, para o amigo popular e para a Coruña popular, para outra Galicia, lonxe do capitalismo de amiguetes e do localismo. A non separan nos outras cousas, o que nos separa son as peaxes da P9. O que nos une é unha maioría social esmagada, a que non lle deixan levantar cabeza. Esa maioría social que este domingo vai a votar en masa para devolverle as condicións a xente. E vai a votar en masa, en Vigo, na Coruña, en Santiago, no Morrazo, no Val Muñoz, en Sanxón, en Madrid, en Pamplona, en Cádiz, en Zaragoza, en Valencia, de Marea Atlántica. E moito antes de ser alcalde, nacín para este tempo político de ilusión e de rebelión democrática, nun movimento de confluencia liderado pola ciudadanía. Un movimento que, no obstante, non teria sido posible sen a complicidade, o apoio, o traballo, a generosidade, o sentido da responsabilidade e a altura de miras de moitísima xente que dentro das súas organizacións políticas entenderon o que, o como e o cambio. Hai que dicirlo sempre. Parabéns, compañeros e compañeras. Parabéns polo que fixestes en Tom, en Mayo.
por dar o paso, parabéns por lo que facedes agora, por ser valientes e seguir adiante, por seguir en Marea, por chegar en Marea ás eleccións deste domingo, porque Marea, sabémolo, é o único xeito de ganar as institucións para sempre. Na cooperación, no código aberto, na mutación da maneira de pensar e de facer política, de estar xuntos, case sen decatarnos, fomos producindo neste último ano outra imaxe de Galicia. Unha Galicia republicana, unha Galicia partisana, un país libre, mil maneras. Unha Galicia de las maneras como esas ideas que se venden neste auditorio e que nos reconcilia con que somos, coas nosas diferencias, co que temos en común, coa nosa potencia. E hoxe, este Galicia en construcción, participada, atravesada por multitudes, esta Galicia rebelde está a cabeza do cambio no Estado español. E o domingo vais a notar, en Xaneiro, cando se constitúa o novo Congreso dos Diputados, esta Galicia vais a facer notar outra vez, coa Constitución, por primeira vez na historia, dun grupo parlamentario galego. Hai moito que cambiou de bando e estes días o podemos ver, están nerviosos. Xa non nos teñen medo únicamente porque se somos capaces de ilusionar, de levantar unha onda de ilusión onde non había máis que recortes, tristeza e proxectos de vida rotos. Non só nos teñen medo porque somos quen de unirnos para disputarles o Congreso dos Deputados. Agora tamén nos teñen medo porque estamos aquí e somos de verdade. Porque xa non somos unha promesa de participación, de transparencia e dunha nova política para sempre. Empezamos, hai seis meses, a ser esa política nova que pon as persoas por diante. E a iso sí que lle teñen medo. Lle teñen medo que estamos facendo en Ferrol, en Compostela, unha Coruña. Teñen medo a que agora na Coruña hai unha oficina de vivenda para solucionar os problemas da xente e que se alguén é desafizado na Coruña, o día seguinte ten un lugar onde dormir con o Concello da Coruña, moito de xusta, onde pagan máis os que máis teñen e dáselles unha axuda a aqueles que peor están pasando. Porque o ano que ven, na Coruña haberá unha renda social municipal para que ningún veciño da Coruña pase fame ou pase frío, para que todos e todos poden ser a vida libre. De separar a Igrexa e a Administración, porque o Concello non vai a misa e non pasou nada, non caeu o mundo. Porque na Coruña xa non está no seu rueiro nin Millán Astrain o general Mola. Porque na Coruña tenemos que asinar un convenio coas eléctricas para que ningún veciño deixe de ter suministro por non poder pagar un recibo. E porque na Coruña hoxe o Concello van a galego, ou parte da solución, nos estamos a aplicar outras políticas. E tamén estamos gañando, tamén nos teñen medo porque recuperamos a dignidade política, a dignidade perdida do traballo na oposición. Recuperámosla aquí, en Vigo, recuperámosla en Lugo, recuperámosla en Ourense. Gañamos as cidades, pero tamén gañamos a política. E nos teñen medo, nos teñen medo porque somos a xente de verdade, somos a xente real deste país, somos a xente estafada nas preferencias, somos as mans que limparon o chapapote nas playas mentre outros ian de caza, somos os marineros de caza, somos os trabalhadores de caza, somos as xentes de caza, somos as mulleres as que matan por ser mulleres, somos a mocidade do futuro, somos as universidades en saída, somos todas as vidas precarias, somos a calefacción apagada, somos o bendito comedor do colexo, somos os recibos en pagar, somos os refugiados que vagan por Europa preguntándose donde carallo está a mulleres. Porque somos as mans en alto nas plazas, somos o desexo común,
Somos a rebeldía democrática, somos aquí e agora, porque agora cando queremos vivir, non cando nos deixe a hipoteca. E aquí onde temos dereito a facelo, non onde lle veña ben a Alemania. Pero somos tamén, e con iso non contaban, os gobernos rebeldes das cidades rebeldes. Somos a 6 meses de políticas radicalmente diferentes e de sentido común. E somolo porque maio a xente dixo basta e depositou en nós 2 cousas. Confianza e fama. Confianza no imposible e fame de máis. De máis democracia e de máis bienestar. Somos, amigos e amigas de Vigo, as maneras que non aparecían na televisión do tempo de jornal. Somos a alegría que non souberon diagnosticar até que xa era demasiado tarde. Somos a primavera no mes de decembro. Somos o imposible. Somos a nosa propia mirada. E por iso nos teñen medo. Mato xa, porque a mí tamén me deron 8 minutos como a Jorge, pero... Este domingo hai que encher as urnas de Abertas de Marea. Temos que falar con todo o mundo, coas amigas, cos vecinos, cos compañeros de traballo. Cando esta noite saíamos de copas e vayamos a ligar ao Paz, tamén temos que parar de que hai que votar en Marea o domingo. Porque este domingo imos votar con orgullo, con afecto e con fama. Imos votar con orgullo, porque esta oportunidade de cambio abrímola nós, a xente común. Abrímola centros, miles de persoas nas municipais, nós, que viñamos do Nunca Máis e do 15M. Este domingo imos votar con afecto, porque temos un montón de xente nas institucións, no Concello de Ferrol, no Concello de Santiago, no Concello de Vigo, no Concello da Coruña, no Concello de Madrid, no Concello de Barcelona, no Concello de Cádiz, no Concello de Valencia, que necesitan un aliado no Congreso dos Deputados. E imos votar con fame de máis, porque non nos chega, porque levamos demasiado tempo agardando, porque despois de gañar o Congreso, despois de facer presidente do goberno a Pablo Iglesias, despois, porque queremos un presidente con coleta, porque queremos...